Foi a miña obsesión dende mozo. Sempre estivo presente no meu cerebro, tentar acadar transportarme ao pasado. Foi a grande meta dos meus estudos, dos meus experimentos coa ciencia. E aí estaban todas as persoas que necesitaba, as que se comprometeron cunha patoloxía similar á resposta das súas células e os seus tecidos inalterables. Por fin ia ver de primeira man todo aquilo que sempre quixen ver. Era de noite, todos os gatos son pardos, mas eu non me dei por vencida e puiden observar aquela inmensa rocha de cor rosada, iluminada pola tenue luz da lúa daquela noite de inverno. Sentir o mar, o acaneo das olas contra as rochas, viñeronme á mente todos os recordos xuntos, atropelándose na miña cabeza, coa sombra da túa ausencia esmagándome sen piedade naquela plataforma. Non lembraba o tempo que levaba ali de pé. Sabía que tiña que coller un tren, pero os trens chegaban e íanse, e eu permanecía naquel lugar mascando o meu infortunio, esperando que unha casualidade, un feito inopinado, unha sorte de benévolo azar me salvara da decisión que xa tomaramos. Cando se é feliz, hai que selo verdadeiramente, polo menos unha vez ao día. Non ha de ser tan difícil, non fai falla que paremos o tempo, nin alcanzar todas as riquezas e caprichos. Só temos que equilibrar os sentimentos co que guardamos na memoria, o que vai vir, o que fomos e o que somos. Porque, se nos esquecemos, non estamos completos, nin coñeceremos por que chegamos a este punto, porque somos como somos, e o aprendizaxe pérdese nos albores da eternidade, sen medo, sen demora. Arroxémonos ás profundidades da nosa alma e que nos mostre a nosa sabeduría máis ancestral para alcanzar a liberdade e atopar o camiño de regreso. Regresar a casa doe porque todo debe quedar atrás. As despedidas e separacións son a renuncia ao cotián, ao seguro, ao coñecido. Pero existe algo máis grande que acompaña ese camiño, e é o amor. Sempre formará parte de nós, do crecemento e aprendizaxe vital, da fermosa senda que todos percorremos. Senda que vamos percorrendo dende que vimos ao mundo ata que o deixamos. Unhas veces esa senda é resta e fácil de percorrer, outras veces é máis emmarañada, con costas que nos costa traballo superar. Pero sempre pensando que os retos que nos marca a vida son superables se os afrontamos con coraxe e esperanza. Coraxe e esperanza, ata que un día non podes máis e decides tirar a toalla porque a túa loita, durante moitos anos, non deu o froito desexado e o único que che queda é asimilar situacións que xa máis pensaches ías aceptar. Ainda que vivamos o presente, xa que a vida é iso, un presente continuo. Dito presente pódese interpretar como tempo actual ou agasallo. Un agasallo da vida, como fora atopar aquela muller que aspiraba a formar unha familia, unha muller que coñecera hai xa máis dun ano e o que comezou cun forte enfrontamento por ver quen tiña a vez para entrar á consulta médica e mirar de convencelo de que lle cambiara a quenda para poder chegar a tempo de probar as filloas que maluca prometera levar á reunión de pola tarde. Aquela panda de lambóns capaces eran de deixalos en nada. O meu fillo mirábame pedíndome axuda coa mirada. Eu non daba crédito. Baleiraban as bandexas a velocidade dun rayo. Levaba eu 2 días cociñando, facendo orellas e filloas para aqueles impresentables invitados. A miña cuñada, viúva do meu irmán máis novo, presentouse na casa con todo un batallón de xente ata trouxo a súa consogra a pesar de que seu fillo levaba anos divorciado. Semellaba que nos facía un favor,
repetindo sen parar nun castelán impecable, aínda que era tan de aldea como a min, que todo estaba moi bo. Xa se nota, pensaba eu, non teñen fondo, comían como se nunca o houvesen feito. Cando pensei que xa non lle podía quedar ningún recuncho por encher, pedíronme que por favor lles trouxera un pouco de queixo, deses tan bons que eu facía. Non sei se toleei, pero falándolles en castelán impecable, dixen que na miña casa xa non se tomaba queixo dende facía máis dun ano e que ao día seguinte tiñanse que ir porque nós íamos todos os da casa para a praia. En outra verba deixeinos plantados, cunha cara de pasmóns que case me fixeron rir e baixei para a cociña. Cando cheguei á cociña cheiraba queimado, pero que aparvados, iso sí, no canto de enfadarme. Rin con ganas, porque nesta vida é mellor rir que chorar. Pero creo que estamos a criar persoas ás que lles damos as cousas demasiado fáciles e así se inutilizan ante o primeiro problema que se lles presenta. Os nenos non se poden traumatizar, non aprenden a esforzarse, e máis que iso, ao valor de facer as cousas co seu traballo. Ao final, tristemente vanse ao psicólogo e con estes profesionais polo menos poden falar porque os adultos cos que conviven están demasiado ocupados gañando diñeiro. E logo ao psiquiatra para que nos receiten a clave da felicidade. Rapidamente se etiqueta aos mozos con enfermidades que polo menos soan serias, bipolar ou calquera outra. E tantas veces os problemas nacen dunha educación pouco adecuada, sen diálogo. Só é importante que non se alteren e así a vida é máis fácil. E o futuro? Ría, saíalle unha risa nerviosa. Canto máis alterados estaban os outros, máis ría ela, sen deixar de observar ao grupo que a rodeaba. Xa sabía que o futuro era incerto, aínda que non facía máis que prepararse. Dáballe a sensación de estar a confeccionar un traxe que non lle ia sentar nada ben nun futuro. O seu traballo, as súas afeccións, os seus estudos, todo encamiñado para ese hipotético futuro. Miraba de esguello, xa coñecía ese ambiente asfixiante. De súpeto, xa coñecía ese ambiente asfixiante. O aire denso e cargado de misterio parecía envolvelo todo ao seu arredor. Os seus pasos resoaban no silencio da noite, mentres penetraba na escuridade daquel lugar descoñecido. Que secretos ocultaba aquel lugar? Que misterios agardaban tras cada sombra? Co corazón latexando con forza no peito, seguiu avanzando, sen saber o que o destino lle deparaba. E así estaba o meu cerebro, na espera que calquera Schwarzenegger da vida penetrara na miña testa, modificando os parámetros da liña do tempo, e así acabar a transportarme a aqueles momentos nos que a humanidade era plenamente feliz.